Pois, para min a festa da pandeira, claro, casi é unha costumbre, porque a levo vivindo desde que era tan pequena. Pois eso, quizá unha reunión da tradición nun sitio único. Pois a mí significa un gran recuerdo de cando dicían de ver a mi abuela tocar. Pois quen sabe, o mellor nun futuro se nos dedica a unha de nós e seguimos tocando a pandeira, pareceme moi bonito. E sí que é como pagar unha deuda que temos ca pandeira daqui. Pasa ben, e que está a gusto, e que disfruta e todo eso, pois sentímonos moi ben. Pois como por casualidad, daquela dábanos clase Juanjo Fernández e ao mellor el sí que xa tiña máis na cabeza que intentar facer este tipo de encontro e tal, pero desde logo nós non o tiñamos. Entonces o primeiro ano chamamos a Bernardino, a Inés, a unhas cuantas persoas daqui de cerca, e tuvemos aí unha reunión na escuela e cantaron algunha cousa, pero bueno, sí que empezamos nós a notar que a xente maior sí que estaban dispostos a cantar e a contarnos cousas e a todo eso, porque ao principio parecíanos que nin siquiera virían. Pois eu recordo a festa da pandeira desde moi pequena, tería sobre 8 anos ou así. Non recordo, sei agora de adulta que me contaron, naquele momento non era consciente do que significaba a festa da pandeira, a pandeira e esas tocadoras todas. Sí que recordo que o primeiro ano que se fixo se dedicou a miña bisavoa María, e que a min, pois ela xa falecera, e que fun eu a encargada de recoller o pequeno obsequio que lle facían e toda a historia. Recordo moi bonito, non sei, moi... Teño recordos sin ser consciente do momento do que era a festa da pandeira. Bueno, pois as nosas abuelas e as señoras maiores da zona todas sabían tocar a pandeira, a maioría. E entonces vimos que se perdía isto e entonces decidimos facer un curso para tocar a pandeira, para aprender a tocar a pandeira, que non se perdera. Bueno, pois eu a verdade é que era moi pequena. Era moi pequena e non podo decirvos moitos datos. Só recordo que todos os nenos pequenos nos xuntábamos e íbamos polo pueblo inteiro, antes que estaban todas as casas cheas, repartindo os programas, e entón teño un recordo bonito. Pero que ao inicio non vos podo aportar moito. Pois a festa da pandeira naceu fai moitos anos, eu xa antes de que eu nacera. Pois naceu xuntándonos todos, veñen tocadoras. Por exemplo, creo que a primeira foi a de miña bisabuela de Donís, dedicárselle a ela aquel ano. E bueno, eu das primeiras que me acordo, pois xuntábamos todos, pola tarde viñan as tocadoras e despois de cenar, que era a miña parte favorita, xuntábamos todos na escuela a bailar e a cantar, e comíamos chocolate e así. Dificultades houbo moitas,
porque ao principio non conocíamos as mulleres, porque como este é un encontro onde se veñen mulleres de León, de Asturias, de aquí de Galicia, entonces nos conocíamos algunhas de Lugo, pero non tiñamos contacto nin cas de Asturias, nin cas de León. E aí foi, bueno, acompañounos Juanjo Fernández e aí fomos solventando e tamén económico. Sempre nos dá medo o da financiación, porque claro, sobre todo é necesario ter unha carpa porque moitas veces a finales de agosto chove, fai frío e entonces eso costa moito. Eso danos medo, porque é unha cousa así moi ventureira o depender de subvencións. Pero despois, bueno, houbo anos que veu pouca xente, nunca sabemos se vai vir a xente, se como hai moitos eventos, pois ao mellor non ven, entonces eso tamén nos agobia un pouco. E outra dificultad máis grande que temos daquela e a día de hoxe é que somos moi poucos a hora de facer as cousas. Entonces eso está nos difícil. Estes últimos anos, pois a verdade é que temos colaboración con outra xente de Ferrol, os de Baix Rañala, e que, bueno, nos axudan moito e a verdade que estamos moi contentos. Bueno, claro, o primeiro estaba Juanjo, que era o que se encargaba un pouco de moitas cousas, despois fomos quedando solas e afortunadamente fomos atopando un grupo de músicos interesados pola pandeira que nos viñeron botar unha mao, pois que controlan de música para facer as presentacións, para invitar a outros músicos e para poñerse en contacto con xente e tal. Vale, para min a maior dificultade para iniciala, quizá polo que me pareceu de ver a Lola e a miña mai pois buscando pois conseguir que as mulleres conseguiran, o sea, quixeran vir, digamos, e as familias das mulleres tamén, porque moitas veces pois hai un pouco de reticencia e despois do primeiro ano eu creo que xa non, porque lles gustou moito a todas, pero de primeiras que che vayan a casa e che digan oye, mira, que vamos facer ali unha festa, un homenaxe ás tocadoras, que eu creo que nunca se fixera algo así, pois penso que foi algo novedoso e que eu creo que se toparon de primeiras un pouco con un muro. Despois seguro que xa foi a cousa moito máis rodada. Bueno, a minha dificultade foi comunicarse con elas e para que os fillos os trouxeran e eso, pero foi bastante ben. Eu penso que quizáis en sí, pois a idea de facer a festa da pandeira, porque despois non creo que houbera problema por xuntar a xente, e a tocadora sabía, por exemplo, en Donís, Inés de Naipes, miña bisabuela. Creo que a maior dificultade naquele momento foi facer unha festa de algo que se abandonara facía tantísimo tempo e do que nin a propia xente que iba a facer a festa aínda tiña, o sea, non coñecía o suficiente, nin había o interés que hai hoxe polo instrumento da pandeira, naquele momento pois, era un descoñecido, e iso supón un reto, pois vas como a cegas, non? E por outro lado, tamén é bonito, porque estás facendo algo que non, cando xa hai en moitos sitios, pois tes exemplos, podes ver como se fai ou como non, cando eres ti único que o faz, pois, bueno, ten a súa parte complexa, pero tamén ten a súa parte de bonito, de facer algo, que recuperar algo que se estaba perdendo, non? Home, eu creo que non. Penso que ten capacidade de medrar de momento. Creo que a xente que ven á festa é unha xente moi respetuosa, moi concienciada, que sabe o que ven a rendir un homenaxe a unhas señoras e a un instrumento, a pesar de que agora xa non contemos con elas. Pero eu creo que neste caso o tipo de público que ven non é un público que vaya a desgastar o ambiente da festa. Paréceme a mí, non o sei tampouco. Sí, é unha das grandes preocupacións que teño é esa, porque vendo o que está pasando con outras foliadas ou con outros que agora xa son casi festivais, no que xa o que é a esencia ou por que naceu xa deixou de ter sentido, que está moi ben que haxa moita xente interesada en vir, pero
creo que nunca se pode perder esa esencia do que eran as tocadoras, do que significaba e de que a xente que veña ser consciente que ven a festa da pandeira, non é unha festa, non? Que ves, lóxicamente querelo pasar ben e queres disfrutar, pero sempre tendo en conta que o que hai que intentar é que perdure a esencia das tocadoras de pandeira. Pois a mí sí, o sea, sí, porque a festas hai moitas, pero como a da pandeira poucas. E entonces eu gostaría que se conservara con eso, con pouca, non unha festa grande. Non creo, porque ao final o público que temos é pois xente da zona, bueno, veñen de máis sitios tamén, pero non sei, creo que é moi bonito conservar esta festa, porque é un instrumento que tocamos aquí, sería unha pena que se perdese, entón eu considero que é moi bon que siga facendo esa festa. Bueno, sí, preocupan, o sea, quero dicir, non nos gustaría que pasara eso, pero parecenos que non é moi fácil que pase, porque hai, como se fai en agosto e hai moitos outros eventos e moitas cousas ao largo pois en Galicia, no Bierzo, en todas partes, parecenos que non é moi fácil. Houve uns anos que sí que tuvemos medo de que medrara demasiado. A verdade é que está ben que sea un encontro pequeno, como de confianza, no que podamos acoller a xente, que se sinta eso, acollida e integrada e todo eso. Pero agora parecenos que se cadra eso non chega a pasar. Bueno, é que por unha parte, cando empezamos a organizar a festa, pois danos medo que realmente haiga pouquiña xente, que a xente non lle interese, pero tamén por outra parte, tamén que medre, que perda ese carácter que ten familiar, porque, bueno, a verdade é que toda a xente que ven a Festa Bandeira, nos desde a asociación queremos que sexa algo familiar, así, non íntimo, pero bueno, algo así familiar, unha cousiña pequena, acolledora e sí que, bueno, pode ser que si medra moito, pois realmente perda ese carácter que ten e sobre todo, si medra moito, pode chegar xente que realmente non entende o que é a Festa da Bandeira e que non valore o que haxa, e entonces tampouco é bon. Pregunta trampa, pois claro, vexo moi complicada. Vexo complicada porque, primeiro, porque non hai moita nova xeración, o que é aquí, non hai moita xente que se quedara. Iso tamén dificulta que outros que sí que quedamos, pois te sintas capaz, non é o mesmo que cando surxiu, que eran Lola, Isolina, Carmiña e outra xente, pois entre todos pois é máis fácil organizar cousas e tirar para diante. Hoxe témolo moito máis fácil porque o traballo, o choio, o duro xa o temos feito, pero sí que o que noto como posible relevo é iso, que non hai moitas máis persoas que esteamos agora mesmo nese momento de ser o relevo. Entón aí é onde vexo a complicación que terá que ao mellor facerse con xente daqui a xente de fora para que isto perviva. Non será o mismo, estou segura de que non, pero bueno, será a maneira de que siga adiante. Sí que nos gustaríanos a verdad que empezaran a participar máis a xente nova, a asumir a responsabilidade. Hai xente aí que está interesada, está Lucía, está Celtia, e entonces, bueno, pois parecenos que hai relevos, sí que participan e colaboran moito. Pois o futuro da Festa da Bandeira pasa porque se incorpore xente nova, porque nos a verdade que xa vamos vellos e a veces cansados e xa non teis moitos ánimos a veces de tirar, entonces pensamos que a xente nova pois ten toda esa forza e aparte pois pode ter ideas novas, bueno, porque todo ten que ser, toda a Festa da Bandeira desde un principio foi algo moi vivo, que foi cambiando,
entonces para que teña continuidade ten que ser algo móvil e penso que a veces a xente nova pode seguir dándolle ese punto. Pois pareceme moi ben porque é a forma de que se conserve no futuro e que se siga mantendo esta tradición tan bonita que temos aquí. Eu creo que é importante, pero está feo que o diga eu. Pero creo que está ben para darlle un pouco de continuidade. Sería o maior orgullo que as miña filla e todos superan como se tocaba a súa abola, a abuela, todos. Sería moi bonito e é moito un homenaxe a elas que ben merecido ten. Pois primeiro, significa, para nós, significa un traballo e sempre unha preocupación por si algo sale mal, por si quedamos mal con alguén, por si alguén non se sinte suficientemente acollido, o sea, temos moita tensión ao largo de moito tempo. Pero despois, cando chega a xente, bueno, ves que o pasa ben, e que está a gusto, e que disfruta, e todo eso, pois sentímonos moi ben, sí. Pois, para min a festa da pandeira, claro, casi é unha costumbre, porque levo vivindo desde que era tan pequena que xa é algo que está moi integrado nos nosos braus, nos braus de Piornedo. Pero pareceme unha festa fundamental, pareceme que é unha festa que situou a pandeira no mundo actual, que atrae a moitísima xente de fora, que dan a coñecer o sitio, pero tamén a tradición, pareceme realmente moi importante. Para min é, pois eso, quizá unha reunión da tradición nun sitio único, eso, diría que eso. Pois para min é unha festa moi especial porque é nosa, non se fai noutros sitios porque, pois bueno, é un instrumento que tocamos aquí, pois é moi bonito ver que cada ano se lle dedica a unha persona, pois quen sabe, o mellor nun futuro se nos dedica a unha de nós e seguimos tocando a pandeira, pareceme moi bonito. Pois a mí significa un gran recuerdo de cando dicían de ver a miña abuela tocar, pois lévame aí, o sea que, jolín, lévame a xente maior, a xente, a abuelas, un recuerdo moi interesante para mí. Bueno, para nós a festa da pandeira significa, así que ten algo moi especial, porque, bueno, aquí a nosa xuventude, sí, foi un pouco a que rompeu todo tradicional. Nos éramos da época do manetofón, entonces os bailes e as festas xa as facíamos co manetofón, con música pasodobles e cousas desas. E hasta que, bueno, pois xa cando tiñamos certa edad, démonos conta de que aquí había algo máis que o manetofón e as cancións de Manolo Escobar e os pasodobles de xa non me acordo de quen. Entonces sí que vimos que, bueno, pois que había que seguir por aí e sí que é como pagar unha deuda que temos ca pandeira daqui, porque eu personalmente tiña unha tía que polo visto era moi boa tocadora e eu entereime hai pouco de que era unha tocadora de pandeira excelente. Pois a festa da pandeira dentro de 15 anos, vou ser así un pouco optimista, vale? Vexo tocando aí nese escenario, vexo a Isolina, vexo a Lola, vexo a miña tía, vexo a moitos dos que estades hoxe aquí sendo homenaxeados e sendo os protagonistas desta festa da pandeira do ano 2040. Non sei o que contestar porque temos que daquela xa non vai haber tocadoras, xa non haber informantes. Xa de feito de agora hai pouco, entonces non che sei moi ben que contestar, que si vai seguir, si non vai seguir, si non sei. Eso xa vai ser máis oscuro dentro de 15 anos. Eu que sei, quedará como un recuerdo, pero ben, o sea, un recuerdo que, jolín, non sei.
Eu penso que, claro, porque ahora non hai senón que a xente nova se involucre, pero non sei, vexo algo así que se acaba. Penso que hai que darlle unha volta co que é o que se está facendo ahora mismo, porque claro, iniciou con un montón de señoras que podían vir aquí a tocar e realmente a disfrutar da festa, e agora elas xa moitas non están, outras non poden vir, entonces creo que lle houbo que dar unha volta, pero que xa se está facendo, entonces penso que a festa vai cambiar en certo sentido, pero vai manter as súas bases. Eu creo que se vai ir adaptando aos tempos, por decirlo de algún modo, pero sin perder a esencia. Eu penso que esa é a clave, que non vai perder a esencia. Pois eu penso que se vai seguir facendo, porque, bueno, estamos moi unidos e levase facendo un montón de anos, máis de 18 eu creo, entón, pois eu penso que se seguirá facendo e espero que a sigan mantendo as próximas xeracións. Nós xa somos vellas agora, pero daquela seremos moito máis. As subvencións se cadra non chegan, ahora mesmo só estamos tendo a subvención da área de cultura da Diputación. Ao mellor, pois, acaba sendo un encontro clandestino de unhos cuantos frikis que nos xuntamos aí ao redor da pandeira, e se cadra é tan interesante como que hai agora, non sei. Bueno, eu empecé a colaborar ca Festa da Pandeira, non recordo exactamente o ano, porque, bueno, eu era asiduo visitante da Festa da Pandeira, porque non lembro tampouco moi ben como a coñecín, pero me chamaba moito a atención o instrumento como percusionista e estudioso destes temas. E, bueno, pois a verdade é que quedei moi abraiado co que aquí había. E como era moi asiduo, viña todos os anos, tiña contacto cas mulleres que viñan a tocar, bueno, algunhas as conocía, outras conocínas aquí, pois a xente que organizaba isto, que, bueno, e sobre todo na voz Isolina, Lola e Carmiña, pois chamaronme un ano para ver se eu podía facer o traballo de presentar a festa e demais. Tampouco sei moi ben a razón de esa chamada, eu tiña contacto con elas, cas tocadoras, e, bueno, pois non poden decir que non. E así empezamos. Creo que a raíz de un curso que vin a dar que me pediu Xermán, digo de colaboración, de vir á Festa da Pandeira vin antes, pero así de empezar a colaborar e ter moita relación ca xente da Pandeira, creo que vai a facer neste outubro 10 anos. Pedironme que tiña que vir a dar un curso, en realidad foi así, como dime Xermán, tens que vir a dar un curso a Piornedo. Digo, bueno, sei que se va. Non teñen cartos. Bueno, normal. E lle digo, cando fun de recollida, a nosa, toda a xente, cando cheguei a esta zona, abriron as súas portas para enseñarnos o que buenamente podían. E me pareció unha maneira estupendísima de devolver o que a mí me deran. Se eu toco como toco hoxe, o que tocan mellor ou peor, o que toco como pode ser, é gracias a toda esta xente maior de toda esta zona que abriu as portas da súa casa. Entón, era como unha maneira de devolver o que me deran. Bueno, pois mira, eu cheguei a Piornedo da mão de Fuco. Fuco é quen atende agora a palloza da Casa do Sexto, é un ferrolano que naceu en San Fernando e que acabou aquí por razóns do amor, que coñeceu a Isolina, quedou prendado, cousa que tampouco é de extrañar, e para aquí que se veu a facer a súa vida e en conxunto. Entón, Fuco e eu compartíamos gaita, clases de gaita e tal, na banda de gaitas Terra de Trasancos, de Ferrol, onde nos coñecimos, onde estivemos moito tempo, e a partir do ano 95 aproximadamente eu empecé a vir a Piornedo, da súa má, para ir a acampar, a facer montaña e demais.
Pero logo empecé a vir así máis asiduamente porque, bueno, un cando ven a Piornedo parece que ven a casa, non? Todo, no momento en que pasas así esa primeira barreira, entras nas casas da xente, sin chamar, estás na tua casa. E a partir de aí empezamos a vir a uns finais de ano, a pasar aquí determinadas festividades coa xente e empezamos a ser como un máis, non? Baixo o apelativo dos de Ferrol, pero éramos uns máis. E entonces, bueno, pues empezamos a asistir a algunha das festas da pandeira e a min a verdad que me flipou, non? Porque eu non coñecía a pandeira, non coñecía os xeitos de cantar daqui, que son moi diferentes. Eu vivía o folclore de unha urbanidade como pode ser a de Ferrol e dende o coñecemento que tiña de recollidas de grupos como Berci e demais, pero non tiña moita máis experiencia, moito máis aló, e me fascinou, non? Ver a xente maior aínda cantando, o sea, verte inmerso no que podía ser o folclore puramente, non? Eso me fascinou, e me fascinou a xente que tiña, o xeito que tiña a xente de vivilo aquí, non? E a partir de aí, pues, empecé a vir, sempre que as circunstancias me permitían, e a colaborar xa plenamente na Festa da Pandeira, pois debe facer 5 ou 6 anos aproximadamente, que xa estamos máis inmersos no tema organizativo e demás, pero vamos, un luxo que nos deixen participar disto. Bueno, a Festa da Pandeira é especial por definición. Especial por definición. Eu creo firmemente que é un evento único no universo da cultura, do mundo da cultura tradicional, dos instrumentos, hasta onde eu coñezo. Foi quen de concentrar en moi pouco tempo e moi pouco espacio unha grandísima variedade de persoas, de tradicións que hai detrás de cada persoa, de historias vitais, que ademais ten lugar en Piornedo, que é un lugar especialmente especial, bueno, como pode ser calquera aldea de Galicia, non? Pero unha aldea da montaña que conserva unhas características que non se atopan facilmente en outros lugares. E de especial tamén a acollida do propio pobo de Piornedo como pobo e das persoas que viven neste pobo. Pero tamén a importancia de ser capaz de aglutinar nun espacio pequeno e nun tempo pequeno unha grandísima riqueza que estaba espallada por todos estes povos na montaña galega, asturiana e leonesa. E, bueno, pois para a xente que nos tira eso, era como cuando es. Falta moito para a seguinte edición. Sempre había cousas que ver, e aínda que as cousas se repetiran, algunhas cousas se repetiran, non pasa nada. É como cando alguén vai ao Entroido a Viana do Bolo, Vilariño de Cons, o Laza ou a Manzaneda e ve as mesmas máscaras que veu o ano pasado, pero sigue indo, porque é algo moi potente. Para min o que ten sobre todo é enerxía. E cando falo de enerxía, que a veces pode a xente pensar que é algo así como rollo esotérico, non é así. Creo que os xeitos de tocar, as cousas como as cantas ou o que sintes cando cantas ten que ver moito ca zona e a enerxía que che dá a terra, por así dicilo. E o que ten este lugar, para min é como un lugar aínda máxico, por así dicilo. É un lugar que ten, como que está pouco contaminado do que é o mundo máis pois ao mellor máis de cidade, non? O sea, ti podes ir a aldeas no resto de Galicia, pero como que está moito máis cerca pois do mundo máis ciudad. Ter que chegar a Piornedo non chegas en 5 minutos, da igual de onde veñas. Como sempre digo, cando chegamos a Navia, dis, xa estamos aí, pero xa estamos aí son 40 minutos. E unhas carreteras, entón, chegar aquí tes que chegar porque queres chegar. E cando chegas, o lugar e a xente se ofrece tal cual é, aberto e onde tú recibes o que non eres capaz de explicar, non sei como decir. Chegas aquí e eu síntome chea, é un sitio onde dame moitísima enerxía. E ser quen de poder cantar e tocar
cousas que sabes que estuveron aquí hai centos de anos, é como que tes unha enerxía doble, por así decirlo. Bueno, para min tocar a pandeireta de calquera sitio e cantar, o que me leva é a ese mundo que é dos galegos, que foi sempre dos galegos, e é como conectar cos nosos ancestros, conectar con a nosa identidade. E aquí creo que se conecta moi ben. Creo que a min o que me atrae é a xente e é o lugar, é todo, todo. Bueno, un pouco, o meu traballo é unha parte importante do meu traballo é a organización de eventos. Eu traballo nun departamento de cultura dun concello, entón teño moita relación con a parte máis organizativa, quizáis máis logística a veces, non? E tratamos de, tanto eu como a miña compañeira, que traballamos no mesmo campo, traballamos de aportar todo o que está na nosa man para facer de que a parte de evento que poda ter a Festa da Pandeira, que non é a máis importante, pero bueno, unha vez que te podes organizar algo no que pode vir unha cantidade determinada de xente, sempre hai que ter en conta determinados aspectos, tratamos de aportar a nosa experiencia nesa parte que podemos, non? Bueno, de entrada eu penso que calquera evento enraizado na cultura dun pobo aporta por si mesmo. Entón, creo que con iso sería suficiente. Pero a maiores aportou e sigue aportando o coñecemento de algunhas prácticas culturais e ademais na execución técnica con instrumento que non podes ou non podías ver en outros sitios, non? Entón, esa, claro, é a miña visión da aportación que creo que é moi reduccionista porque eu me centro nos aspectos técnicos do instrumento, un instrumento que é moi coñecido pero que nos momentos en que empeza a Festa da Pandeira, incluso a día de hoxe, está aínda por explotar desde ese punto de vista máis técnico, máis, non diría folclórico, pero máis como instrumento con presencia importantísima no mundo da cultura tradicional, na tradición oral de Galicia, sobre todo na parte oriental. Bueno, coido que si non fora pola Festa da Pandeira, este xeito, este instrumento, non? O sea, bueno, que ahora lle chamamos pandeira, así para todos, pero temos que saber que é pandeira ou pandeireta, igual que a pandeireta é pandeireta ou pandeira, non? Pero este instrumento, este xeito de tocar estas melodías que hai aquí, precisamente polo remoto que nos quedaba este lugar, a xente máis das cidades, que é certo que creo que fomos os primeiros en empezar a ir de recollida, porque o mellor o tiñas máis doado. O sea, pasa sempre o mismo, non? O sea, tú estás nunha cidade, a cidade pois, é un lugar en donde culturalmente todo ferve máis, e empezan a salir enquedanzas e nacen grupos que salen de recollida. Nese momento, e estou falando pues, do meu caso, por exemplo, nese momento pues, hai 40 anos. Hai 40 anos chegar a Piornedo non era nada doado. Inda hoxe hai un recorrido, pero hai 40 anos moitísimo máis. Chegar desde Santiago de Compostela á zona dos Ancares, nós cando viñamos, cando decidíamos vamos a recoller os Ancares, tiñas que decir, bueno, pues vou nunha Semana Santa, que tes aí uns días, e aforrei para ir alá, porque necesitabas cartos, que eres novo e non tes os cartos. É dicir, todo eso cambiou moito, non? Entón, o que dou a Festa da Pandeira foi que, dende aquí, se empezou a conservar e a darlle valor ao seu instrumento, ás súas tocadoras e a quen o facía. E aunque non chegáramos aquí tantísima xente, eu as primeiras festas da Pandeira non cheguei ni sabía que existían, non? Pero, sin embargo, se este legado está aí, está recuperado, a xente, sobre todo para min o importante é que a xente da zona empeza a amar e a darlle valor ao seu instrumento, ao seu patrimonio. E logo vimos os que vimos de fora, non? Entón, para min, creo que se non existira a Festa da Pandeira,
moitísimas melodías, moitísimas tocadoras ou isto polo que hoxe estamos grabando, o que estamos facendo isto, pois non existiría. Como todo chega a un sitio porque hubo antes alguén que foi poñendo pedriñas e pequeniñas, pero que hoxe é un grande trampolín para chegar ao sitio onde estamos. Entón, creo que a Festa da Pandeira ten moitísimo que ver ca conservación deste instrumento e do xeito de cantar, claro. Pois para min, agora mesmo, a Festa da Pandeira, creo que se non é a última, é das últimas festas que quedan con capacidade de divulgar un pouco de tradición galega en sentido estricto senso, é dicir, de ver un pouco non sei se as orixes, porque iso é un pouco igual diste moito máis alá, pero de un evento lúdico, cultural, que teña capacidade de divulgar algo de esencia de como era a nosa cultura tradicional. Ahora mismo creo que, polo que eu coñezo, a Festa da Pandeira é a única que o fai e que o pode facer. Inda que, como falábamos anteriormente, de que sí que empezamos a engadir algún aspecto máis propio de outro tipo de eventos, porque a festa un pouco vai demandando ou son as aportacións que vamos facendo, pero sí que creo que aínda a Festa da Pandeira é capaz de xuntar a unha comunidade, como é a comunidade da montaña, porque trascende un pouco máis alá de Piornedo, eso tamén é certo, como unha comunidade que pode ser a montaña encaresa, que colle xente de Asturias, xente de León, xente de Galicia, e facela partícipe do desenvolvemento da súa propia cultura, é dicir, é algo que eles sempre gardaron como propio e agora son os protagonistas deso, de ensinarlle ao mundo como era a súa cultura, que non deixa de ser a nosa. Entonces, eu creo que agora mismo ten un papel fundamental na nosa cultura, como un pouco como ese pasaporte patrimonial que hai dende o que foi, ao que temos agora e o que pode ser en algún día, pero creo que é o último bastión, como decía antes a Reserva Espiritual do Occidente, é o último bastión que nos queda un pouco de cultura puramente tradicional. Estamos vivindo un momento onde as novas xeracións tamén queren volver a recoller, a facer recollidas, donde algo que realmente é moi complexo de facer, porque as xeracións das que se lles puido recoller, moitas xa desapareceron por falecemento, e outras están agora mesmo, as que poden quedar, están xa un pouco intoxicadas, digamos, entendendo a palabra, por a cantidade de medios que temos alrededor, por todos os inputs que lle chegan. É dicir, é moi difícil recoller algo novo a día de hoxe. É dicir, o traballo que se fixo foi inxente, metódico e moi ben desenvolvido. E, polo tanto, a día de hoxe, descubrir a pólvora é moi complexo. Pode haber casos singulares, pero eu creo que a Festa da Pandeira de Piornedo, sin descubrir ninguna pólvora, sigue mantendo a esencia viva do que era o noso folclore tradicional. E vai moi ligado ao territorio, porque é moi importante tamén o territorio, é dicir, evidentemente Piornedo foi un lugar illado onde costaba moito chegar a vir, e iso fai que esta transmisión oral se manteña moito máis no tempo, porque, por desgracia, os servicios tardaron moito máis que chegar en outros sitios. E esa transmisión se mantivo entre xeración, que é o xeito natural de transmitir a tradición. E entón aquí temos a xente que está hoxe en día desenvolvendo ou organizando esta Festa da Pandeira, que foron as últimas persoas en recibir un pouco, xa non exactamente, porque, como contaba Lola, xa elas, a súa xeración xa non recibiu exactamente igual que a dos seus pais, ou dos seus avós. Pero eles aínda manteñen esa tensión, esa relación directa coa transmisión do patrimonio. E realmente é un arquivo único o que temos aquí, tanto como o que xa se recolleu, como o que se mantén de alguna maneira, agora máis que para recoller, para divulgar, aquí na Festa da Pandeira de Piornedo. Entón, eu creo que é fundamental. Bueno, eu penso que sería importante, primeiro, sistematizalo, é dicir, hai unha serie de grabacións importantísimas, é dicir, que
de verdade que seremos algún día conscientes do valor que teñen todas as grabacións que se fixeron na Festa da Pandeira, porque, como vos comentaba antes, vai a ser as últimas grabacións que se realicen de xente que, lamentablemente, moita xa desapareceu, e outra que o fará nos anos vindeiros, ou allá que sellan moi longos, non? Pero creo que habería que sistematizalos, organizalos e, pois non sei, depositalos ou ben en unha plataforma ou ben entregalos ao apoio para que estén conservados no Museo do Pobo. Non sei cal sería a mellor estructura ou a mellor definición, pero é importante, moi importante, que isto se garde dunha maneira eficiente, que non haya perigo de que isto poda desaparecer, e que para no día de mañá ou no día de hoxe poda ser consultado para a investigación, para o desenvolvemento da nosa cultura en xeral. Eu creo que estamos diante de unha cantidade e de unha calidade de patrimonio realmente importante e que non se valora como se debera. Pasa o mismo co pobo en xeral. Temos un patrimonio en Piornedo que é único en toda Europa e que se está deixando esmorecer por desleixo das administracións que teñen competencia en solventar todos os problemas que temos neste pobo, que hai neste pobo en particular e en o noso país en xeral. Entón, creo que é importante que este patrimonio se salvagarde, se conserve, se sistematice e se divulgue para todas aquelas persoas que teñan interés en coñecelo, claro, porque ao final é patrimonio de Galiza, que iso tamén hai que ter claro. Temos un patrimonio que é a base do construto da nosa identidade propia, entonces, e do que nos fai ver o mundo como persoas nas que estamos. É dicir, se nos vemos o mundo dunha maneira determinada como galegos e galegas, é gracias á cultura que mamamos dende que nacimos, ao noso idioma, ao noso xeito de construir, ao noso xeito de relacionarnos con o medio no que vivimos, e iso creo que en Piornedo sigue estando moi presente, e que hai algo que hai que salvagardar a toda costa. Non fai falta convencer moito a ninguén. A miña experiencia é que quen ven, se non volve, porque non pode. E sí que teño moita xente achegada que veu aquí, pois porque, oye, describir a Festa da Pandeira, que é moi bonita, e independentemente de que evoluciona de forma natural tamén, pois desde os primeiros anos de que había como unha presencia abrumadora de tocadoras de pandeira, tamén algún home, pero moito máis en número máis limitado, que o propio encanto da zona hai quen ven porque lle gusta o sitio, porque lle gusta a acollida, porque lle gusta a festa, porque lle gusta o sitio, hai quen ven porque ve tocar a persoas que en outros sitios non ve. É dicir, hai moitísimos motivos para vir, pero o principal é que che guste e que te achegues por primeira vez. E en ese momento eu creo que vas volver se podes. Non hai moito que convencer, polo menos na miña experiencia persoal. Creo que non hai que convencer a ninguén. Quero decir, eu podo dicirle a alguén, oye, vente a este sitio, que o que sea, pero con todo o que acabo de decir, vir a Festa da Pandeira, se ti eres unha persoa que tes un interés cultural, é imprescindible que veñas a Festa da Pandeira, porque vas a ver na súa esencia o que é un Pulavila, o que é compartir, o que é non é solamente unha festa, é dicir, tú podes ir a unha festa calqueira foliada, en calqueira sitio, non vou poñer ningún sitio que non vale a pena, pero foliada non sei onde, e é unha festa super popular, en donde non conoces a nadie, e chegas ali, igual sigues, marchas ou disfrutas e volves outra vez sen coñecer a nadie, Podes ver a un grupo que che gusta tocando, outro que non, pero tú chegas á Festa da Pandeira e desde o momento que chegas aquí, xa o primeiro que te atopas pola mañán é unhos cursos en donde podes entrar, se queres ou non, en donde aprendes a bailar o xeito da zona e tes un achegamento ao instrumento, que é a pandeira. Entón, a partir de aí, xa é unha inmersión total no que é o mundo tradicional do que aquí se celebra, que é a Festa da Pandeira. E a partir de aí hai
moitos máis elementos durante o día, en donde tes unha charla coloquio de unha muller que tocou ou o que sea, pero xa ese inicio de chegar aquí e que o primeiro que teñas é un curso en donde te inician ao que vas a vivir durante o día, me parece que non o hai en ningún outro sitio. Entonces, se tú eres un amante da música tradicional ou que queres coñecer a cultura de Galicia, neste caso, da zona dos Ancares, tens que vir á Festa da Pandeira. O sea, que tú chegas calquera día, podes ir á Casa Museo, pero tú chegas o día da Pandeira e podes ir polas pallozas, porque nas pallozas pois temos, pode haber obradoiros e pode haber exposicións, en donde, aparte do que te ofrecen culturalmente falando, tamén podes ver outra palloza que non solamente sea a palloza museo. E se o rollo cultural non che presta nada tampouco, sea cultural musical, por así decirlo, pois non deixas de estar nun pobo que estamos falando dun pobo que a xente ven visitar durante todo o ano por ser un pobo prerromano, non? Que tampouco non hai en Galicia. O sea, quer dicir que Piornedo o ten todo, que tampouco queres chegar a Piornedo ni siquiera para ver as pallozas nin o prerromano, de senderismo, é dicir, chegar a Piornedo é unha garantía de todo, de todo. E se chegas na Festa da Pandeira, máis todavía. Sí, hai unha parte que era un pouco que comentaba antes, que empeza a ter unha parte quizás un pouco por culpa ou por consecuencia, non por culpa, como por consecuencia das persoas que somos un pouco alleas ao pobo, que vimos a colaborar, de que empeza a coller algún aspecto máis de evento, un pouco máis de unha festa, con algúns puntos de organización un pouco máis claros. Cando eu empecé a vir a Festa da Pandeira, podemos decir como moito máis natural, se desenvolvía de unha maneira superorgánica e moi peculiar en si mesma, é dicir, tiña como unha estructura inexistente, pero que ao mesmo tempo estaba moi marcada, e todo xurdía de unha maneira moi natural. Ahora, sí que hai un pouco máis de estructura de evento cultural, si queremos chamalo así, e que, bueno, que creo que tamén o ten que ter, porque no punto e hora que empezas a recibir moita máis xente, máis afluencia de xente, sí que tes que ter un pouco ese punto de vista de pensar un pouco máis na xente que vai a vir. Realmente creo que esa é a maior diferenza, pero tamén me gusta decir que sigue mantendo moi claramente a esencia que mantiña desde o principio. Mais que velo dentro de 15 anos, eu visualizo un camiño que non creo que poidamos pensalo a 15 anos, senón día a día, ano a ano, e que evoluciona, porque todo evoluciona, e a evolución ben marcada polas voltas que dá a Terra alrededor do Sol e polas voltas que dá alrededor de si mesma, que é o paso do tempo, que fai que cousas que podíamos ver antes, ahora non podemos velas. Por exemplo, o exemplo que sempre falamos é que non podemos ver tocar en directo as tocadoras que vimos en outros momentos, pois porque ou xa non están, ou porque están moi maiores, ou, bueno, por circunstancias que teñen que ver co paso do tempo. Entón, a Festa da Pandeira entendo que evolucionará co tempo, con novas propostas, novas formas, novos formatos probablemente, pero alrededor do que significa o instrumento pandeira, que é un concepto que é como se falamos de pandeireta, que trascende o propio instrumento, que é a relación social, o baile, a tradición, o depósito de xeración tras xeración que vai quedando, e que hasta o momento en que as tocadoras estaban presentes na festa como moi centrais, podíamos embebernos con elas, pero ahora non vai ser así. Entón ten que ser de outras maneiras, pero non sei a onde irá, pero sí que creo que ese elemento que aglutina non aglutina, pero representa formas de vida, formas de pensar, formas de vivir, formas de falar, formas de facer a festa, formas de relacionarse, seguirá vivo de alguna maneira. Quixera sabelo eu.
Non son capaz de ver a miña vida dentro dun ano como para ver a da pandeira dentro de 15. Eu agardo que teña vida eterna. Supoño que habrá que ir cambiando, que xa se está facendo, estáse buscando novos formatos, por así dicilo, porque si é certo que até o de agora da Festa da Pandeira contaba con tocadoras que foron tocadoras na súa mocedade. É dicir, cando falamos de tocadoras na súa mocedade, quer dicir que non é xente como a min, que aprendeu a tocar e vou a facer así de escola, porque eu non tuve ninguna escola que me enseñara a tocar a pandeira, pero a miña escola foron as mulleres que eu vin buscar, gravar e de vídeo sobre vídeo aprender, non? O sea, é dicir, cando falas dunha tocadora da súa mocedade, queres dicir que foi alguén que aprendeu, que viviu e que sentiu cunha pandeira na man, non? Entonces, até o de agora, houve a sorte de poder coñecer a estas mulleres de primeira mão na Festa da Pandeira. Evidentemente, a xente morre e a Festa da Pandeira ten que seguir e debe seguir. 15 anos? Pois 15 e espero que moitísimos máis. Como? Pois non o sei. E se me poño a min 15 anos en riba, pois a mellor ni siquiera podo vir, igual me ten que traer. Agardo que siga moitísimos anos máis, pero non son quen de decir como a vexo. Non teño.